Será, sen dúbida, a obra estrela para a vindeira anualidade, dando resposta ademais a un bello compromiso do actual equipo de goberno. Segundo o alcalde Xoán Xosé Dieste, para poder levala a cabo, foi necesario saldar antes numerosos atrancos, entre eles a reducción do deslinde de costas ou a aprobación do plan de usos das instalacións portuarias. Foi un longo recorrido, porque ao longo desta legislatura traballamos moi duro en dous aspectos. En primeiro lugar, reducir o deslinde de costas que foi fundamental para que se pudera realizar esta obra, que afectou tamén a 4 áreas significativas de Cabo de Cruz, de todos coñecidos, a 4 núcleos, e tamén o plan de usos que houve que facer en Portos de Galicia, que ven sendo como plan urbanístico do Porto. Isto foi un proceso administrativo longo que nos levou 2 anos cada un, e o que nos permite isto é facer este club de remo destas dimensións. A obra, cun custe que se achegará a preto do 1.000.000 de euros, virá a satisfacer as necesidades dunha entidade, como é o Club de Remo Cabo de Cruz, das máis senlleiras da localidade e tamén unha das que maiores éxitos deron ao deporte local nestes últimos anos. Un deporte que senlleiro en Boiro, un clube histórico que dou dos mellores hitos deportivos e éxitos ao noso concello, por lo tanto unha obra merecida, moi demandada, que ven dar a prestar un servicio imprescindible básico tanto para as categorías seniors, pero sobre todo fundamentalmente para os rapaces e todos aqueles que van a ser o futuro do remo en Boiro. As novas instalacións, cuxo inicio das obras podería iniciarse xa nun prazo duns 5 meses, incluirían uns novos vestiarios, un ximnasio, un moderno foso e tamén un almacén para material e vehículos. Por lo tanto, esperamos que en torno a 5 ou 6 meses iniciar a licitación, a contratación, e para isto nestes presupostos, xa que non se van a utilizar todos os cartos este ano, porque por o tema administrativo adicamos os 300.000 euros para empezar a obra este ano, e os restos 666.340 irán no próximo presuposto, dado que a máis da mitad do ano se vai a dedicar ao proceso administrativo de concesión e ter os permisos de patrimonio.